A Toupiña que quería saber quen lle fixo aquilo na cabeza. Cando un día a Toupiña asomou a cabeza por entre un montón de terra para ver se saía o sol, pasou aquilo. Vaiche boa, berrou a Toupiña. Que me fixo isto na cabeza? Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a pomba, que neste intre pasaba voando por ali. Eu? Non, por que? Eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle ao cabalo que pacía no prado. Eu? Non, por que? Eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a lebre. Eu? Non, por que? Eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a cabra, sacando dos seus soños. Eu? Non, por que? Eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a vaca, que estaba ruminando. Eu? Non, por que? Eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle ao cocho. Eu? Non, por que? Eu fago así, contestou. Fostes vos quen me fixestes isto na cá? Estivo a piques de preguntar de novo, pero as achegarse viu que só eran dúas moscas gordas e negras, estaban comendo. Por fin alguén que me pode axudar, pensou a Toupiña. Quen me fixo isto na cabeza? Preguntou axiña. Non te movas, zoaron as dúas moscas, e logo despois dun anaco dixeron: está claro, foi de un can. Por fin a Toupiña sabía quen lle fixera aquilo na cabeza. San Pedro, o can do carniceiro. Veloz como un raio, gabeou pola caseta de San Pedro. E feliz e contenta, a Toupiña volveu desaparecer na terra. Este videoconto foi realizado por María Pérez Ruibal e Uxía Otero Pazos.